Río mío, ai, Río mío. Hoxe estou aquí cun señor que é de Burela, a quen é así. Xa fixen un capítulo sobre a buleridade con Paula Jorge, sí, pero hai demasiada xente en Burela que fai cousas así moi interesantes e moi fermosas e así. E hoxe temos aquí a un señor que se chama Javier Eijo, e así, Javier Eijo, e así, que é diseñador e así. Mais tamén é unha das premier drag queens gallegas, é así, Marisa Prisa, é así, se non me equivoco. É certo iso? Bueno, a ver, é certo que non hai moita drag conocida en Galicia, pero a primeira tampouco son. No, primeiro, non me refería como a primeira, obviamente non é a primeira, é así, mas sí, unha das top on the game. Bueno, a ver, que non, bueno, sí que hai xente, que fai drag, bueno, sobre todo en Vigo, é así. Pero sí, bueno, en Vigo cousa máis, obviamente moi profesionalizada non está, é así. No, a verdade é que non, a ver, eso sí que, polo menos que eu coñeza, no. Está todo un pouco... A ver, sí que hai unha ou dúas que conozco que son bastante top, pero o resto non Bueno, a moi... ver, hai que ir facendo mercado, é así, as necesidades créanse para ajustar o capitalismo, non? E que tal estás, así? Que comeches onte? Que tal vai estar o día aí? Pois moi ben, a verdade é que estes días empezou a refrescar un pouco e como podes notar a miña nasalidade, está un pouco constipado, que non COVID, que hoxe todo en día é todo COVID. Veremos. Pero, que comín ontes? Pois mira, lenguadiño con arroz. Ala, mima como rico, se así, Dios mío. Me Bueno, fai dedicas ao peixe, se non como peixe, malo será. Ya. Se queres medrar, nunca me estes anuncios de se queres medrar forte e xan come peixe como forte e san come peixe como a xan. Buah, era un macaco super creepy que botaba no mitad do xabarín en plan en espacios infantiles na Gallega, e así era como un plan, non sabes estas animacións en plan en 3D dos 2000 que eran así super turbias que se movían así super raro. Sóname a frase en sí, pero non visualizo nada ahora mismo. Obviamente todo o mundo na costa da Gallega e todo o mundo come peixe, así porque é o que ten así para comer así tradicionalmente, pero bueno, whatever. Bueno, ti és de Burela, sí, ti és de Burela, sí. Sí, eu son de aquí, nací aquí, ahora estuve vivindo aquí outra vez, pero sí, de aquí é orgulloso, vamos. Tes orgullo burelés, sí. Orgullo burelao, sí, a verdade é que sí. Non foi un camiño fácil. A ver, todas as súas cousas teñen os seus pros e os seus contras, así, pero exacto. Bueno, un día un señor en plan dixérame así que todo o que cambiando gallego por español sonaba así raro que era chungo, así, por exemplo, en plan rollos en plan como orgullo galego, así, claro, se diste orgullo galego, bueno, más ou menos ben, non, se dis orgullo español, un pouco máis. Pero bueno, whatever. A ver, teño preguntas para ti, así, que é para ti a burelidade, así, que características, coñecementos e aptitudes ten que reunir un individuo para ser considerado de Borela, así? Hai aquí, así como, xa falando socialmente, hai un pouco de rivalidades entre pueblos que eu considero que a María, ao fin e ao cabo, estamos no mismo saco. Si falamos de lenguaxe, dependendo si vas, por exemplo, Foz que temos aquí ao lado ou Viveiro que temos ao outro lado, os de Burela, cando estás alrededor desa xente, sabes que son de Burela. E tampouco che sei dicir, pois é porque fale así ou porque outro, non, pero é que eu creo que actuamos cada un dunha maneira. É certo que hai rivalidades entre pueblos. Eu este Barça-Madrid nunca o entendín, a verdad. Sí que entre nós dámonos conta de onde é cada persona, pero tampouco hai unha cousa en concreto que digas tú eres de Burela porque comes patacas, que é como que o que se dice normalmente, non? Pero bueno, non sei, hai actitudes e formas de relacionarnos cos outros que se notan, pero tampouco te sabría dicir unha en concreto. Xa, outro día estuve facendo bueno, aquí, ti non conoces moito por aquí, por zona do Barbanse, así, non creo, supoño que non, porque está así un pouco... verdad que moito non. Molonxe, así. Bueno, rollo, é como unha península, está como na beira de península, está Ribeira, despois a Pobra, Boiro e Rianxo. E outro día estuve facendo este mismo podcast, así, bueno, que ainda non se leu, así, cun señor de Carreira, de Ribeira, que el lle parecía que estaba máis conectado que a xente de Porto do Son, que é como do norte da península, que a xente en plan de Boiro ou de Rianxo, así que en teoría somos a mesma comarca, non? Que mirando como as organizacións territoriais en plan de Igrexa Católica que ainda existen hoxe en día, en plan, non, como se organiza a Igrexa Católica para distribuir os curas e tal, non sei que,
que coincidían as mismas, en plan, a xente que percibía máis cercana e así, coincidían con esas organizacións en plan eclesiásticas, así, todo o poder que ten ainda hoxe en día a Igrexa Católica a nivel organizacional e a nivel en plan de interacción ca xente, así. Sei que É que ese hai... tipo era historiador, entonces claro, tiña así Claro, máis... ten sentido, ten sentido. Ainda se ven reflectidas nas relacións Total, sociales total. hoxe en día da xente, así todo o poder que ten a Igrexa Católica ainda, hija de puta, Totalmente. Faime gracia que nombres Porto do Son porque, así volvendo a falar de Marisa, Marisa naceu en Porto do Son, o meu drag, Que di? literal. Bueno, Sí, pois sí. xa que o dixo, xa podes poñer así, que eu sempre estou contento de falar do Barbanse, así. Pois sí, totalmente. Porque, o sea, así como en resumen, eu cando empecé a facer drag foi todo un pouco así de tontería, pero foi por unha festa que se fai en Porto do Son, que é a Festa A Hortera, Hortera esta, sí. e a miña compañeira de piso, que era de Porto do Son, Hostia, pois non sí que dice, coñeces, que Porto do Son é claro, ao norte da Península pero da Barbanza. total, solo vou a Porto do Son á Festa Hortera, o sea, non falla. Bueno, ahora con isto todo do Xa, non COVID, hai pois non da... fun, non? Pero sí, desde que fun o primeiro ano, fun todos. E foi un pouco, pois eso, voume de festa, a min que me encanta o entroido e todo isto, pois dixeronme, tes que vir que che vai encantar, lo vou. Pero os chicos suelense vestir de chica, mentira, mentira. Pero aí estaba de, a ver, que nunca te viste de chica bella, dalle. Eu ali fun, e fixen o tremendo de espectáculo que me encantou a vida. Eu, claro, con as cerveciñas dou moito máis espectáculo. Entonces, nada, ao ano seguinte prepareime e xa apareceu Marisa aí na miña vida. Así como en Ala, que resumen, foi un fermoso. pouco... Bueno, a ver, xeralmente en plan, así, dentro da estructura así americana, en plan de drag e así, xeralmente divídense en dúas subcategorías, así están as drag queens de Halloween e as drag queens de Pride, así, do orgullo, en plan. Total. E aquí, bueno, como Halloween, Sí. a ver, agora sí que hai, así, pues, por armar outra festa e tal, non sei que, é máis de Entroido, drag queen de Entroido e Sí, drag queen de Pride, eso así. sí. A ti tocouche de festa hortera, ni ninguna outra. Tocoume de festa hortera. Unha boa señora de aldea. Ya. Bueno, a ver, eu nunca fui unha festa ese de Porto. A verdade que foi un pouco ao Porto do Son, pero bueno, a ver, sí que sei que existe, sei que vai moi... Bueno, agora xa non vai ninguén, é así, porque ainda non se poderá facer ainda este... mellor sí No, que fa. Bueno, whatever. este ano igual se pode facer xa. Ya, Eso espero. Aunque este ano non poderei ir, pero bueno. puta vida. Bueno, hello? Porque teño moitos planes para este verano, non creo que poida pisar Galicia. Ai, Dios mío, que horror. Ai, Dios mío, ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Non, será por cousas boas. Bueno, falando tamén da burelidade, así, que trazas identitarias crees que comparte Burela co resto da Mariña lucense e que diferencia a vila do resto? Que trazas crees que compartes coas túas... Bueno, e aparte, que trazas crees que compartes coas túas compatriotas burelesas e que crees que te diferencia a túa experiencia persoal do resto da xente burelesa? Bueno, son demasiadas preguntas en un mismo chón. Xa, total, estou como reubicando un pouco, non? A ver, eu, en canto a maneiras de falar, que eu sempre o digo, que é como, a ver, é unha distinción, xa verás a miña cabeza que funciona así daquela maneira. Pero eu, por exemplo, cando me dicen falas galego, eu sempre digo que non, que falo gallego, con doble L, porque en verdad aquí falamos como dunha maneira, o sea, na Mariña en sí, en Lugo, non, eu creo, cando escoitas a alguén castrapear é da nosa zona, eso segurísimo. A ver, eso é unha traza así que, o sea, a españolización del gallego e así non se escapa en ningún lado, é así. Pero bueno, a ver, joder, non, o sea, claro, que tamén hai moito prexuízo sobre iso, é así, pero claro, realmente eu a xente que máis lle escoito falar jastrapo é a xente que en teoría está falando español, que está todo o día poñendo construccións en gallego, léxico en gallego, no doi hecho, voi comer, non sei que dio literalmente todo o puto mundo, e pensando que fala en plan español perfecto, como en plan, a ver, nena, ubícate. No, de verdad, eso sí que se nota moito. Putos bureles. Bueno, a ver, a xente que conoce todo de Burela, toda a xente fala ben, ti tamén falas ben, pero bueno, a ver, é que, o sea, absolutamente normal, así, e aparte, tampouco non creo que sexa, porque hai moita xente que sí que se, en plan, bueno, non quería en plan falar de gallego, pero bueno, sempre falo de gallego, é así, que claro, que moita xente céntrase moito en decir, en plan, en pensar que decir palabras en español é así un erro tremendo,
cando realmente está falando en plan fonéticamente e gramaticalmente está falando perfectamente gallego, só que mete algunha palabra en español. Eu estou todo o día falando en gallego e meto palabras en inglés e ninguén lle parece en plan unha ofensa tal, non sei que, ou seja, obviamente son cousas que pasan, vives dentro do Estado español, a maioría de todo o contido que podes consumir vai a estar en español, se consumes en plan de aquí, é normal que tienes interferencia, ou que non te veñan así palabras en plan concretamente así, que tampouco non ten maior importancia, vamos, pero bueno, whatever. Sí, claro, porque, bueno, unha cousa que me dixo moita xente en plan da Mariña, porque tamén fixen con un señor que é deputado, que é de Ribadeo, e así, todo o mundo me expresou así como un odio moi, como decilo? Un odio moi notorio contra Foz, é así, ti tamén o tes? Sí, digamos que sí que se nota. Xa antes, cando yo estaba dicindo de rivalidades entre pueblos, metín Viveiro como un pouco no saco, pero realmente a rivalidade que ten contra todo o mundo, eu creo que é un pouco Foz. A verdade é que sí, eu na miña adolescencia, bullas verbales, por decir de alguma maneira, que puido haber entre grupos de adolescentes foron sempre contra Foz, eu creo. Ainda así, eu parte da miña infancia creime en Foz e teño un montón de amigos ali e ao final en carnavales eu tamén estaba nunha comparsa de Foz e pasei moito tempo ali. As miñas amigas, por exemplo, teñen moita máis rivalidade coa xente de Foz que a min, que eu en sí, sabes? Non sei. Ahora, a estas alturas xa non, pero sí que é certo que se nota. Eu creo que, obviamente, non é porque sexa eu de Burela, que a xente de Foz que non sei que lles pasa, que deben pensar que son a central da amarilla moléstalles todo o que está ao alrededor. Pero bueno, así como eu penso casi todo o mundo, pero... Xa, eso adoita pasar moito, é así en moitos sitios que hai, tipo, en plan, como nunha zona concreta, hai así como diferentes vilas e unha que se cree que é un pouco máis grande, ou que pasa moitas veces tamén é vilas que tuveron unha relevancia histórica que hoxe en día xa non teñen, que, bueno, non sei moi ben se é o caso de Foz ou se sería máis Ribadeo ou Viveiro en plan antano. A ver, Foz é como máis grande que Burela en extensión, pero en pueblo non. Xa, en plan, que o porque centro ten como urbano moitos que é máis puebliños, ademais, non? Entonces, como que Foz termina donde empeza Burela. E hai unha playa que pertenece a Foz, pero que está en Burela, o sea, a xente está... Bueno, pues a rivalidade esa de esa playa é miña, leva existindo tamén toda a vida, como toma a playa, a mí dame igual. Xa, o das putas praias é así, porque claro, ao final pasa tamén en plan como calansada, así, entre Sanxenxo e o Grove, así, porque ao final, o sea, ten sentido que haga disputas con esas marcas territoriais, porque realmente ao final é algo que lle dá de un xeito ou outro, que lle dá en plan zona, ou sea, que saca beneficio dese recurso natural o Concello, non? Dun xeito ou outro, sexa por fama, por notoriedade, polo que sexa e tal, e así. Pero bueno, claro, o de Foz, que dis tamén en plan eso, que todo o mundo tiña rivalidade con eles, e así tamén pasa con outros lados, tipo, en plan, como Pontevedra, por exemplo, que antes era como a capital, en plan, indiscutible e así, e hoxe en día, obviamente, está rodeado de cidades como Vigo ou Santiago, que son moito máis grandes que elas, pero a xente de Pontevedra sigue tendo así como unha aura así de señorío, en plan raro, de señores. Como en plan, a ver, pavo, es unha puta aldea, en plan, relájate, tampouco non... Total. E supoño que pasará un pouco así tamén con Foz. Sí, eu creo que un pouco, máis ou menos, é esa sensación tamén. Bueno, claro, porque aparte, bueno, isto nunca endexei moito de así, porque, bueno, justamente moito en plan os consellos estes, tipo a Illa de Arousa, así que se independizaron na última mitad de siglo, así, rollo Burela e Illa de Arousa e cosas así, porque como en plan, fai falta así moita identidade así para independizarse, porque claro, Burela solo é en plan como un cacho enano, en plan que se independizou de Servo, é así. Exacto. Bueno, ten Vilar, que é como se fose aí, en verdad, non sei, Vilar como tal é como se fose a aldea de Burela, pero vamos, que é todo o mismo... É como un cachiño para arriba, ao fin e ao cabo é o mismo. Eu escoito moitos podcasts así, e dixen eu cando quería fazer un podcast, justamente fazer un podcast así, pero claro, necesito como un fío argumental, non? Para falar así de movida random, me dixen, identidade, tal, non sei que. Claro, sempre está enfocada ao localismo, porque me parece así, bueno, é informativo para mí mesmo, porque obviamente eu son un sitio, non podo saber a experiencia vital de outra tanta xente, é informativa e educativa para min. Mais, falando de identidade, ti, desde hai uns anos, bueno, non sei cantos, a verdade, tamén tes un alter ego que se chama Marisa Prisa, do que xa falamos, de onde saiu a túa drag persona, e como definirías así? Últimamente fame moito esta pregunta. Como definiría a Marisa? Pois mira, Marisa é
todo Bueno, o que... primeiro, de onde ven o nombre? Pois mira, de como falábamos antes, de que naceu por todo ser unha festa hortera, eu nunca pensei que desde ese día iba a nacer en min como un alter ego, non? Pero bueno, ese día dixen, a ver, estamos aquí nunha festa de pueblo, pois teño que buscar un nombre de señora. É un nombre de señora que pegue con as miñas amigas que iban, fixamos aí como un chiste malo, Marisa con sus dos pitonisa, ou algo así, con su pitonisa, bueno, non me acordo, algo así fora. E quedou así. Entón, despois, cando isto realmente foi para arriba de, vale, coño, que me estou metendo aquí no mundo drag, pois claro, a ver, o meu nombre é que ten que ser Marisa. O da prisa xa é porque eu son acelerado, pois quedaba ben, rimaba, non? A identidade de Marisa, ao final, eu quero que sexa un pouco de señora de pueblo, que se pon as galas cando vai á televisión. Un pouco isto, así, un mix, non? Porque ao final, claro, eu non sabía nin por onde iba a ir o meu camiño, nin nada, porque ao fin e ao cabo o drag é unha evolución e vas conocendo un montón de cousas, e bueno, cando vas aprendendo, pois vas, porque eu non tiña nin idea de maquillaje, nin de nada. Vas aprendendo, pois vas evolucionando, non? E ao final dixen, isto é un pouco por onde quero tirar. Ahora ben, despois, claro, pois versatilidade ten moita, porque ao final eu estudiei moda e quero meter como, o sea, ao final é unha batidora de cousas que faigo nos que sale un produto. Entonces gustame tamén que toda a moda esteña reflejada en Marisa. Pero bueno, pero a esencia de señora non quero que a perda nunca tampouco. Teño tres cousas para comentar, e así. Unha, primeira, eu sempre pensei que o de Marisa Prisa viña, non sabes a canción de Yo tengo mi pompón? Yo tengo mi Sí, pompón. Porque claro, sí. hai unha estrofa que di no me llamo Luisa porque nunca tengo prisa. E pensei que era disto. Pues mira, sácame moi boa idea de revisar esta canción porque estou eu aquí escribindo unha faltanme estrofas. Pois mira, podes inspirarte nese puto temón que non sei quen escribiría a rapaza esa, pero vamos, a flipar, Xa, sí. verdad. Dios, ainda estuve vendo o vídeo fai pouco. Que Yo boa. tengo mi pompón, Pom. pompón, pompón. Pues, bueno, a ver, tamén, a ver, Marisa sí que é mítico nombre de señor, sí. Claro. Bueno, falando claro, no, da túa como personificación en plan de señora que vai á televisión e pon así como un traxe así como, buah, é que a min moitas veces dame, é un pouco clasista isto que penso, así, pero moitas veces dame como apuro realmente como arreglarme moito para ir a calquer lado, así, porque claro, teño como un pouco complexo diso, en plan de mítica señora que vai a calquer lado, en plan da casa, e se pon como para ir como xente que cando a xente se prepara para ir ao médico, así que pon un plan roupa boa para ir ao médico, claro, señoras, porque claro, van ao A médico. roupa de domingo. É unha persona importante, non? É como en plan, dame así como un pouco de pau, porque como en plan, madre mía, en plan, como dalle importancia o que xente perciba que me dá que pola miña vestimenta que estou dando moita importancia a algo. Bueno, é algo así moi clasista que penso e así, pero bueno, whatever. Sí, bueno, pero tamén ten o seu... Xa ten o seu sentido, así, pero Sí, bueno, a verdad que sempre vou feito un Cristo, sempre vou en chándale así. Tamén quería dicir, conoces a señora de Palmires? No. A señora de Palmires era un personaje que facía na Gallega antes de que entrara o PP a gobernar e así, porque é unha persoaxe un pouco controversial e así. Buscarala despois en Google, en YouTube e así, porque era unha señora en plan... Era un pouco unha señora o que diste, así, que era unha señora así que hablaba así castejano, falaba así en plan como jastrapo, en plan intentando falar castejano, non? Para facer así moi fisna e así. Era como en plan moito... un pouco así alusión en plan ás míticas señoras destas que se queden en plan falar español para ser así máis finas e tal. Creo que pensei nela cando dixetes a túa descripción de señores e despois Pois posiblemente, buscareita. Que a mellor está bien, pero non me dou conta ahora. Xa, o que pasa que agora xa obviamente quitaron hai tempo, sí, porque obviamente parece unha señora moi do PC, entón non a poña na televisión, pero era un personaje moi bonito, sí. E tamén quería dicirche, así que claro, que ti estudastes moda, sí, e quería dicirche que eu fora a ver cando que en moda tiñes que facer en plan como proxecto de fin de carreira, en plan como tal, estaba super bonito, quedei super xuc cando ti non che deran un dos premios destes, así. Moitas gracias, xa, pero bueno, supoño que será por homofobia, como sempre. Un pouco homofóbico foi todo, sí, foi un pouco extraño, a verdad, non vou meter o dedo no
sea, non me Entón, acordo xa moi o ben sufrín. quenes ganaran, pero non me acordo, acórdome que me parecera como en plan, que coño é isto? En plan, bueno, a ver, Sí, tampouco eu non sí hai que que me botar merda acordo no quen traballo de ganou. outra xente, home, pero... Eu sí que me acordo quen ganou, pero bueno, sí que fora moi bonito o desfile. Además que había feito unha colección de vestidos de novio, e fora, non sei, pero fai moitos anos. O sea, que eso non se vía tanta cousa, porque ahora está Xa moito non máis sabía, normalizado. xa non é O como eu que hoxe en sei. día, xa. Claro, non, ahora todo isto que fai Palomo de vestir con vestidos a chic, tal, non sei que antes non se facía. Pero bueno, deixémolo aí. Xa, que, bueno, a ver, tamén falando un pouco diso, bueno, claro, porque ti tamén estudates moda, é así, é que a mí o que me parece sempre na moda esta unisex, é así, que o único que fai, normalmente a xente o único que fai é como masculinizar a roupa feminina, é como en plan, poñerlle un chándal en plan oversize a mulleres e tal, e así, vale, si unisex porque pode poñer todo o mundo, é así, pero obviamente non lle vas a facer, non vas a facer unha falda porque eso non é unisex para homes, Sí. é así, é como en plan... Bueno, eso está un pouco así, porque é certo que o que estás dicindo tú pasa un pouco a mellor nas tiendas de preta-porter de pé de calle que se pode o sea, a mellor comparémoslo a Inditex, non? O que poida facer Inditex, pero realmente si vas un pouco máis alá ves a xente que realmente fai moda, que non é un fast fashion de Xa, consumidor barato, sí que é certo que se fai unha moda unisex máis combinada toda. Así que aí é onde podes ao mellor pues eso, encontrar faldas masculinas ou masculinas, entendámonos, para homes, ou prendas, vestidos de chicos, o sea, que poden poñer chicos, que aí xa son un pouco mix, pero se non, sí, eu creo que é o máis fácil cando se puxo de moda para que a xente inculta en moda se vai entendida, diga, vou de unisex. No, querida, levas un chándal oversize, é que tampouco é para tanto, xa. sabes? Pero bueno, sí, eu creo que eso foi un pouco, pues eso, porque cando saleu un pouco toda esta vertiente, pues eso, as marcas low cost dixeron, vamos lles dar o que queren e xa tan felices. Xa, pero ultra cutre, porque eu acordome en plan de campañas rollo H&M, así, que era como en plan moda unisex, era como en plan un chándal gris, Un chándal gris. un home, un chándal gris, é como en plan, Total, revolución. total. É que claro, moda é que en plan intentaban como sumarse ao carro en plan ese en plan de moda unisex, Total. en plan non sei que, sin xénero, tal non sei que, co mínimo, o sea, con menos do mínimo, porque é un puto chándal, é como en plan, pero que me estás vendendo aquí, hijo de puta? Exacto, Vendendo exacto. fume, A ver, xa sin ir tan lonxe, a maioría dos chicos que toda a vida usamos pantalos pitillo os compramos nas zonas de muller, quero decir. Xa, É máis unisex que eso, sabes? É unha prenda na que pues, despois súbelle un pouco a cremallera e xa é unisex, que non che vai o tiro aí abaixo, xa está, é que non é máis complicado que eso, que é unha prenda que a poida poñer todo o mundo, simplemente. Pero bueno, o carro, subirse ao carro gustalle moito a este tipo de xente. xa. Co rollo tamén houve tipo, bueno, hai así unha cadena moi grande de cousas ao que se suben ao carro, é así. E tamén quería preguntarche, é así, bueno, xa tamén obviamente falando así de Marisa, é así, crees que a burelidade tivo ou terá influencia no teu personaxe, é así? A ver, eu creo que ao fin e ao cabo Marisa é un alter ego de Javís, pero entonces obviamente por moito que as características de Marisa varíen un pouco das miñas logo, tamén as miñas van influir en ela. Eu todas as vivencias que eu viví, o sea, que tuven ao largo da miña vida van e ao mellor son as que potencia Marisa ahora o sea, por exemplo, a miña infancia, non? Todo o que pasei na miña infancia, gracias a eso, son quen son agora. Entonces Marisa tamén tira das vivencias de Javi para que se vaya creando o seu personaje. Non sei, home, todo vai enlazado, eu creo. Non sei se contestei con esa pregunta. Bueno, sí, máis ou menos. A ver, é que ao final tampouco non hai ese xeito correcto ou incorrecto de contestar, sí. Pero bueno, que a historia que me dixetes así de señora é así, en plan que non sei por que me quedei moito que a historia esa de señora que vai a televisión, é así. Porque sí que é como un caso moi descriptivo e moi realmente en plan coñecible, en plan Sí, a ver. coñecible, vale, ti a mítica señora que se prepara así para ir tal non sei que, non sei canto. Pero bueno, bonito, así. Porque claro, hai moita xente que realmente
que sí que construye como un alter ego, en plan, como casi interpretación dunha persoaxe, así. Ti crees que tes moita diferenciación entre a persoa e o persoaxe, así? Sí que é certo que hai moita xente que ao mellor crea un personaje completamente diferente ou directamente eso, fai un personaje propio, por exemplo, hai unha drag que saleu en Drag Race o sea, en RuPaul, na de Estados Unidos, que ela imitaba completamente todo o rato a Britney Spears. Ou hai outra que Ai, imitaba tío, todo o rato a que Cher. puto horror, puta de No, pero sí que é certo que se enfocaba como o seu personaje en algo similar a iso todo o rato. No meu caso, eu creo que sí e no, porque ao final vas creando o teu personaje, pero non creo que sexa completamente desvinculante a min. Entonces eu creo que sí, é como a miña versión mellorada, porque ao final eu sou unha persona que por moito que parezca así como super aberto, super tal, pois ao final pois, teño as miñas taras, aunque parezca que no, que todo o mundo nunca o pensa, pero teño a miña vergonza bastante, e Marisa no, é completamente estas cousas que a mí non me gustan da miña personalidade, pois Marisa exportas a outro nivel que por ese lado sí que é como que se crea outra personalidade, pero polo resto a verdade é que temos unha personalidade bastante similar. Que puntos diferenciais crees que tes con respecto a outra xente que cultiva a mesma expresión artística? Sí. Non me gusta compararme con nadie ni sentirme mellor que Bueno, nadie. isto é un pouco así como unha consultoría en plan de marketing do teu propio proxecto artístico. Sí. Total. No, a ver, eu creo que cada persona ten a súa forma de ver o seu arte, por decir de alguma maneira, e de enfocalo hacia un camiño. É certo que dentro do drag, así como me pasa tamén en moda, hai moita rivalidade en Ah, general. Todo o mundo, expresión artística e demais, a xente, en vez de apoiarse, que é o que deberíamos facer todo o rato, critícase, písase, todo o rato é como mal por mal por mal, que che quitan as ganas hasta de estar no meollo, non? Só que claro, despois o arte levase dentro e non se pode apartar así como tan sencillo. Pero eu creo que pola miña parte non vexo esta rivalidade como tal, eu sempre son dos que intenta apoiar e demais. Pero é certo que moitas veces, pois dices, miro para o lado e digo, que ben o estou facendo porque non son así de cutre, ao mellor. Ou este tipo de cousas, non? Que dices, que ben avanzaste, xa non eres o que eras. Non sei, este tipo de cousas, pero sí que é certo que hai bastante pois, persona altiva ao lado do resto. Eu non me considero das que son así, aunque hai veces que é inevitable. Somos personas e temos a nosa crítica personal, non? Pero bueno, eso xa eu creo que tamén depende un pouco do gusto de cada persona e de como queira enfocar o seu traballo. A veces vexo en plan como unhas críticas así un pouco bueno, así dijo en plan en drag, dijo en xeral en calquera campo de creación máis ou menos artístico ou que sexa, non? Que vexo rollo como críticas en plan a xente, ai, a ti só che justa en plan estar así diante da cámara, ter toda a atención, como en plan, claro, hostia, se non me gustara que ninguén me escoitara, ninguén me vira, pois estaba na miña puta casa facendo un ciclo administrativo, sabes o que che dixo? Ou sexa, tampouco, non vexo o criticable eso de buscar atención ou buscar ser o mellor que pode ser ti, ou así. Outra cousa é como dixeste, se así, se buscas ti como mellorar ti mesmo a base de intentar joder moralmente ou así a vida a outra xente que en teoría percibes como competidores dentro da túa escena, non? Que como en plan, a ver, obviamente, pois non todo o mundo de Yuppie, non todo o mundo pode ser a puta ao mellor dependendo de como valoras o que é mellor ou peor, non? En plan, un pouco raro, non? Pero sí que é un pouco en plan, a ver, en plan... A xente é moi turbia, sí, a xente é moi turbia. Total. A xente é moi mala, pero hai que vivir con el. Claro, a ver, é que é eso, en plan, ao final, joder, o sea, o teu éxito persoal non lle vai a afectar negativamente a outra persoa que en teoría este facendo algo parecido a ti, non? Ou seja, non lle vai, o sea, como moito axudará a enjordar como a macro sociedade ou a macro industria que en sí, en plan, que na que estás participando, non? Pero, bueno, non sei, eso cada persoa ten así o seu bueno, a súa Total. Como crees que esta dualidade afecta á túa propia persoa e que tes pensado facer no futuro con ela, así?
A ver, eu creo que afectou moitísimo, o sea, non digo afectar como palabra negativa, pero sí Xa, que é certo que tanto como evolución como persona, como a miña vida afectoume moito, porque o drag, así como a maioría de cousas artísticas, pero o drag eu creo que máis absorbe moitísimo. É moi adictivo e ao fin e ao cabo eu moitas veces estou coas miñas amigas e non paro de falar do drag, non me dou conta. E elas en plan, pero podes calar a boca que non me interesa o que me estás contando. Sabes, ao mellor porque a miña cabeza xa vai en plan, Dios, teño que facer isto, teño que ir por esta homofóbica, acción, teño... homofóbica. No, pero que non te das conta non sei, estás super sometido a isto. Entón, ao final, afectache no teu día a día tamén, porque ao final non é só os días que estás en drag, sino os días todos, porque ao final todo o centras en canto a eso. Xa. A A ver, que miña toda a preparación vida, e produción que leva xa, o sea, obviamente eso non total, podes no, facer sí, no sí. día. No, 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 bueno, claro, é que isto é moito. Pero ao final, como se fai con gusto e todo, pois, bueno, pois lévase ben, pero traballar é moito, a verdad. Pero sí que é certo que isto, ao principio, bueno, porque eu tomábame un pouco de, bueno, pois outra trangallada máis que fas pola casa e que che fai gracia, non? Pero cando vin que isto xa iba gustándome máis, que iba meténdome como un pouco neste mundo todo, a min algo fíxome na cabeza clic de, vale, ubícate, porque ao mellor os teus planes que tiñas como de vida ahora teñen un camiño máis e che apetece cambialos. É algo que me está pasando. Eu ahora mismo, a día de hoxe, estou 100% metido no drag. Cousa que non pensei que me fora a pasar nunca. Xa, Ao mellor xa as expectativas que tiña de traballar nunha cousa, sigo as tendo, porque obviamente todo relacionado coa moda, estilismo, etc., pues, é o meu, é o que quero facer na miña vida, pero ahora mismo teño como un 70-30 e o 70 é Marisa. E está levándose como todo. Ahora mismo a miña vida gira completamente en torno a Marisa. Entonces sí que me afectou un montón na miña vida e no que ven ahora por diante, ¿no? Porque todo vai enlazado así. Chegará un momento en que supoño pues, que se compensará unha coa outra, pero ahora mismo absorbeume completamente. Pues está bonito. A ver, obviamente, claro, a ver, é unha industria, sobre todo en plan aquí, que obviamente está como sendo un plan un fenómeno global e así, esa expresión concretamente e tal, e aquí, pues, en plan, tamén, en parte tamén a plataforma de Drag Race España, ainda que obviamente o drag xa existía de antes, senón obviamente non podería haber programa e así, pero sí que está impulsando moito a realmente facer como unha industria potente de entretenimento que xire en torno a iso, non? É así, que está moi Sí, bonito, é así, porque obviamente es que, ou seja, a xente artista máis talentosa en máis campos diversos é así a puta xente que fai drag, ou seja, non hai ningún cantante, ningún diseñador, ningún hostias que pode facer todo o que se lle require como mínimo a unha persona que fai drag, exacto. que como en plan, tens que saber de puto todo, e se non, poñenche puto caldo por todo o puto lado. Ai, non sabe Sí, sí. bailar, ai, non sabe cantar, ai, non sabe nin facer un puto de vestido, ai, non sabe maquillar, que maquillaje de mierda leva, tal, non sei que, porque en plan, a puta xente é unha filla de puta que flipas, teu. Sí, sí, sí. No, digo a min, digo a min. No, eso sí que é certo, porque ao fin e ao cabo, as disciplinas artísticas que tocamos os drag, hai moitas que pues, non cosen e compran, ou que mandan facer, ou non sei que, ou tal. Pero por norma general, vas a estar no punto de mira de todo, absolutamente todo o que faigas. O sea, eu agora teño unha actuación este fin de semana na que non estuve nunca nese sitio e digo, wow, é que van a estar mirándome todo. Ao mellor chego ali e non pasa, non? Pero xa vas con eso de que van mirar que look levas, van mirar que actuación faz, van mirar que os movimientos que faz, todo, porque Ah, estás ao final, é o que dicías tú, en plan, a día de hoxe con Drag Race España, que eu nunca pensei que fose chegar tan rápido, a verdad? E abreu os ollos a moita xente, e abreu o drag a xente que non conocía o drag. Porque ao final a xente que estamos dentro, pois obviamente gustanos, vivímolo, o mariconeo de cidades sobre todo como Madrid ou Barcelona, que viven máis nas zonas nas que hai moito drag, o van conocer, pero ao mellor as miñas amigas daqui de Burela non conocerían o drag se ao mellor eu non o faigo, ou se ao mellor sale na televisión e a miña abuela me pregunta que é isto, neniño? Sabes? yeah. Están abrindo moito e a verdade é que se lle está dando pois o valor que merece.
Eu por esa parte estou como super contentísimo. Claro, é que eu sí que tiña moitas en plan amigos e amigas e así que miraban como Drag Race en plan como así casualmente. Bueno, eu son Drag Race, mirei absolutamente todas as tempadas e así, algunhas delas máis de todos os sitios, de todas as franquicias, todo Total. mirei eu. Claro, sí que tiña amigas que miraban en plan como casualmente así algunha de Drag Race en plan de Estados Unidos e tal, non sei que, pero con Drag Race España é como en plan mirarlo religiosamente todos os domingos e tal, e con Claro. vosos e todo, en plan toda a familia mirar Sí, Drag sí, Race sí. España, e así, é como en plan, e aparte que ningún puxeron na puta televisión os fillos da puta, que puxeron a mierda de esto, e todo o mundo a coller aí o premium ese gratis para miralo e tal, pero bueno, Sí, a ver, bueno, pero esto, a ver se opinas igual que a mí, porque ainda falaba outro día con as amigas, xa non por este programa, sino por outros en general. Ao fin e ao cabo, hai moita crítica de que as televisións están facendo as privadas, non? Pero é que realmente, antes quen pagaba os programas? A publicidade. Ahora a publicidade estáse facendo en Instagram. A televisión ya. tampouco vai cobrar o mismo de tal, entonces teñen que sacar de algún momento, o sea, de alguna maneira, para crear todo. Ou eu vexo así. Que é certo que, por exemplo, este contenido todo LGTB está sempre en privado e non poñen nada en público. Eso sí que é certo. Pero eu creo que todo ven a raíz aí. A ver, claro, obviamente en versión publicitaria hoxe en día, bueno, de feito creo que xa leva un par de anos onde a inversión publicitaria en internet xa supera a de televisión, porque obviamente, o sea, en Claro, internet é que, o sea, xa hai 40.000 cousas nas que invertir, en 40.000 formatos publicitarios que non os hai totalmente. na televisión, claro, non. E aparte a segmentación que che ofrece internet non che pode E a ofrecer a rapidez. televisión. Claro, xa. Pero bueno, sí, eso, que é moi bonito. Que fermoso todo, Total. así, en plan, xente así mo talentosa, facendo cosas moi bonitas e así, e non o mítico cuñado aí facendo putos chistes homófobos aí en televisión. Totalmente. Que bueno, a ver, sempre hai de todo, sí, pero bueno, aí está o Pablo Motos ese aí pinta la mona, pero Sí, bueno, sí. non sei, eu eso xa nin o vexo. Para non Xa o poñerme Pablo enfermo. E tes así algunha anécdota costumista que axude a comprender a túa percepción da buralidade ou do teu drag, así, persoaxes pintorescos, cousas feas que te pasaran así en drag, veses e así? Teño a suerte de que tampouco me pasaron moitas cousas feas en drag. A ver, hai moitas compañeiras que sí teñen contado cousas de, wow, homofobia, isto sí, homofobia real. Pero eu a verdade é que teño suerte de que nunca me pasou nada, ao mellor, pues, de que non te pille un taxi ou algo así. En Burela en sí, a verdade é que ahora é que co drag en Burela pouco, a verdade. Dices Comigo, algunha pues vez drag en bueno. Burela? Algunha vez sí? Como? Dices algunha vez Sí, drag sí. en Burela? Sí, sí, sí. Si tiña aquí un bingo ao lado da miña casa no bar de abaixo, facendo bingo eu aí, dando as bolas. Cantando bingo, oye, pero super guai, a verdade é que a primeira vez que, claro, eu cando volvín ahora de Madrid despois de todo o tema coa visa de máis, que estuve aquí ahora un ano e algo, decidín facer drag aquí, porque dixen, que coño, se o faigo ali, por que non o vou facer aquí? Claro, a ver, obviamente ao principio será así un pouco en plan tosco e tal, pero joder, a xente acostuma, sí, Sí, hostia, ao sí, final timos que acostumarnos. total. Sí que é certo que o primeiro día iba un pouco cagado a nivel, en plan, bueno, non sei que aceptación vai ter isto e demais, fixen unha actuación e tuve que volver a casa por máis roupa porque me estaban reclamando que actuara máis. Eu, wow, o sea, genial isto, a mí, vamos. A ver, propuestas indecentes, pero non... Buah, eso é certo, sí, porque hai moita xente que o di, porque hai rollo, a ver, obviamente hai moitos tipos que están así moi mal da olla, Sí, e así hai que ter cuidado con eles e así, pero hai moitos tipos que realmente que lle cunde moito como a fantasía en plan do drag e así, sí, tipos heteros e así, que vamos, que flipas, están aí todo flipas. o puto día e tal, non sei que. Sí que é certo, confirmámoslo. Vamos, a ver, eu en canto a isto, a verdade é que me gusta me separalo, non para nada A ver, home, cada me un, o gusta sea, sexualizar a tampouco, Marisa. xa. Non quita que en algún momento da vida o poida chegar a facer, pois non se sabe, pero ahora, hoxe por hoxe, non o fixen nin o vou facer. Pero sí que é certo que teño algunha compañeira que me ten dito de quítate todo menos a peluca, sabes, rollo movidas así que, a ver, despois a cada un, sabes? Pero sobre todo que dices tú, estes heteros fantásticos Sí. que o que máis lle fai gracia é pues, este mundo, mira, eu a verdade é que ríome, pero sí que hai moito, pero moito, o sea,
mira, de festa, cando salgo de festa en drag, o sea, nunca liguei tanto na miña vida de chico como de Marisa, de verdad. Pero, sí, Buah, é que sí que pasa. eu escoito o sea, escoito, bueno, casi todos os podcasts que fai Katy es en plan, con a Katy, obviamente, ¿no? Sí, claro. Ou seja, bueno, aparte que Katia, bueno, non é algo que sexa unha premisa así, en plan, normal, non? Que non todas as drag queens fan isto, ni moitísimo menos, é así, pero Katia Claro. sí que era, en plan, antes de estar en Drag Race, que era prostituta, en plan, sí que tivo un tempo que era prostituta, en plan, rollo que, bueno, activa, poñendo así, en plan, que sí que hai moitos tipos que o que buscan é así, pero Total. claro, falaba, ai, que merda, que ia dicir? Bueno, sí que falaba en plan o da peluca, é así, que en plan, todo menos a peluca, é así, que a peluca era o único que, era a fantasía, é así, que Sí, decir, literal. si lle pos unha peluca a un pau por aí, en plan, vas a ter 4 homes aí esperando a cola para que veñen, é así, pero... Ao final, eso, sí que está o drag moi sexualizado, moitas veces non sexualizamos, o que dices tú, hai moitas drags que tamén sacanlle beneficio desto, o sea, a ver, tamén cada un. O sea, no, ao final, joder, o sea, en plan, pues mira, si che cunde ou si que sacar beneficio e así, Total, tamén se total. dijo, así, en plan, cos tipos en plan como billeteros e cosas desas e así, hai que ter moito cuidado porque están mo cucú, mo maldo. Moito, moito. Mo maldo. Pero bueno, a ver, a vida é peligrosa, si hai que tomar risco. Sí, solo hai un, hai que arriesgar. Bueno, que se engadiría algo máis? Si queres promocionar algo máis que vais facer ou algo sobre, bueno, en Pois, plan, como che poden atopar en redes sociais e así, e todo iso? pois redes sociales, @javis, pero como Javi, o sea, como o meu día a día, marisa.prisa como meu alter ego. Non sei, a verdad non sei que máis se gustaría que falase. Eu ben, o sea, non creo que dixo moitas cousas que non sabía ni que iba a decir. Bueno, a verdade é que non sabía ni o que iba a decir cando me sentei aquí. Tuve outro día unha entrevista tamén para un programa do TVG, na que eu ali cheguei e tampouco sabía moi ben do que iba a falar. Pero ao final resultou ben. Tamén unha hora de programa aí que non sabía ni que iba a decir, pero bueno. Unha hora inteira, mi má, su puta madre. Sí, non sei despois o que vai salir, Xa. pero sí, é un programa moi interesante, está por salir, creo, en breves. Bueno, a TVG é así, moi propicia a levar así xente drag, que foi moitas veces May Guy e así, a facer así números e tal. Obviamente no TVG obviamente teñen que encher así moita programación e así. O sea, unha televisión pública e teñen cantos a barrelos, hai que explotalos. Pues mira, nada, en breves a Marisa para TVG, veremos. Se vienen cositas, xa veremos o que programa pasa. Especial, Tarde con Marisa, Tarde con Marisa estaría super guai. Bueno, encantaría. O diario de Patricia, o diario de Marisa. Buah, estaría super sería guai. Sería unha fantasía. Mira que aí atrás, cando iba a empezar a facer un canal de YouTube, que aí se quedou, 4 vídeos que subín, aí se quedou, iba a pensar a facer algo así, xusto, en plan, unha tarde con Marisa, un té, e a rajar por esa boquita. Pero mellor se che poñen todos os recursos e todo o presuposto de producción na TVG que non ter que andar ti esa farta vida. Xa che digo, eso seguro. Nunca digamos que no. @TVG, contactade con Marisa. Eso é empezar a mover fíos e así, eso fai ser unha realidade en nada, o sea, non penses que está tan longe, así. Bueno, moitas gracias e así. Agora vamos a ser o post-dio mío e así, o programa exclusivo para xente de Patreon destes, falar así 4 cousas mo feas e así que abúrese así. Chao, gües.